Sí, gracias, señora presidenta. Señor Santos, resultoume moi interesante a súa exposición, concordante perfectamente coa que teño aquí de Iberdrola, na cal literalmente fala exactamente o mesmo que vostedes. Si hai autoconsumidores, o resto dos consumidores terán que pagar máis. Por qué? Porque o resto dos consumidores están pagando o que non é a produción e a distribución da enerxía, porque o resto dos distribuidores están pagando os beneficios e as peaxes. Ese é o problema, pero os autoconsumidores o que están é millorando a produción da enerxía e abaratando os seus custes, señor Santos. Polo tanto, primeiro argumento é absolutamente falso, solamente o argumento das eléctricas e dos beneficios das eléctricas. Segundo argumento, a respecto dos custes da enerxía nas franxas horarias de maior consumo. Eu teño aquí un pantallazo de Rede Eléctrica Española, pero é un pouco antigo, é do 11 do 2 do 2014, pero podríamos ir hoxe porque, además, son moi semellantes. Claro, é que o consumo e os precios máis caros da enerxía, e con moita diferencia, son nas franxas de maior, digamos, produción enerxética solar. Eso, vamos, hasta aí creo que chegamos todos e todas sin que seamos para nada expertos enerxéticos. Sí, podemos ir, se vostede quere ir, podemos ir a 6 da mañá, a 7 da mañá, cal é o coste da produción enerxética, tendente a cero. Tendente a cero. E mire como se dispara segundo as horas de maior consumo, onde son as horas onde é máis cara a produción, sendo normalmente a que dá o precio final resultante desas subastas, como xa se dixo antes por parte do señor Losada, justamente as enerxías máis caras, que entrando, e, vamos, ustedes as coñecen, se chaman beneficios caídos do ceo, así os chaman as eléctricas, porque reservan oco para o gas e para o fuel que vai a ser o máis caro e que vai a dar o resto as anteriores, cando, por exemplo, antes a vez se dixo, pois a nuclear casi é tendente a cero o seu precio, ou a hidráulica xa está completamente amortizado os costes no seu momento de construción. Por lo tanto, non mezclemos o recibo da luz e, dende logo, un sistema nefasto para que todos os e as consumidores paguen moi por arriba do que costa a produción e a distribución, co potenciar o autoconsumo e o uso das enerxías renovables, porque o autoconsumo e que vostedes chamen que conectarse á rede eléctrica para volcar cando se produce de máis e para consumir cando se produce de menos, que normalmente sería nas horas nas que non hai sol, donde a electricidade e a súa produción é, como decía antes, é moi barata, o que está facendo co respaldo é impedir de facto o autoconsumo, porque no capítulo 2 da Lei de infraccións e sancións, que vostede seguramente coñece ou deberá coñecer, as infraccións por autoconsumo están tipificadas como moi graves ou graves, igual que os desmanes que pode facer unha grande eléctrica na súa facturación ou na súa distribución. Así está unha persoa que incumpla a obriga do registro ou na aplicación das modalidades, ou que incumpla algún dos requisitos técnicos de aplicación ás distintas modalidades de autoconsumo, igual que unha grande eléctrica, tipificado como unha sanción moi grave. Existe unha vontade clara por parte do Partido Popular de prohibir de facto como se fai o autoconsumo, e paréceme increíble que non vayan a votar esta iniciativa e que non se aposte polo autoconsumo. Traeremos aquí as veces que faga falta, porque está claro que os consumidores, as consumidoras, tienen que xuntarse, teñen que dar a batalla ás grandes eléctricas e, dende logo, nos están roubando o vento e o sol para os beneficios de moi poucos. Agradezo o voto favorable á Alternativa Galega de Esquerdas. Como engádega, vamos a aceptar a emenda do Partido Socialista, aínda crendo que, efectivamente, unha cousa é potenciar a través da Administración galega e outra cousa que a Administración galega defenda os intereses de Galiza diante de Madrid. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Adán. Pasamos á votación das proposicións